Facerse con esta furgoneta a complicidade de artistas de zona como Vizcaíno, Alba Mesa ou o grupo de Trunks, conseguir permiso para gravar neste desguace son algúns dos moitos retos superados polos alumnos da TIC que están a gravar 3 videoclips. Estes traballos forman parte da formación eminentemente práctica que reciben na Escola de Imaxe e Son da Fundación TIC. Estes son os primeiros traballos prácticos que se fan neste primer trimestre. Logo, no segundo trimestre, sempre facemos outro tipo de produtos audiovisuais, por exemplo, pois, expos de televisión, ou tamén facemos cortos, dependendo. Normalmente facemos primeiro videoclips, porque son divertidos, mezclan un pouquiño que a música, as imaxes. Coa complicidade dos artistas. Estou encantadísimo. Encantadísimo e gratamente sorprendido pois por toda a profesionalidade que teñen os alumnos, o sea, que ademais que eu, ademais, estudiante de imaxe e son que fun, pois faime doble ilusión aínda se cabe, o sea, que genial, estou encantado. Estou no pasando moi ben, o equipo é maravilloso, teñen moita ilusión, é moito traballo feito, moito traballo por facer. A verdade, estou moi ilusionada de estar facendo este videoclip aquí na Terra. Resolveron incidencias como as dificultades coa iluminación ou a chuvia non desexada. El tiempo, porque nos está lloviendo, e este plan que estamos teniendo ahora es un pouco como de última hora, por así decirlo, es uno que tuvimos que decidir hace una semana prácticamente, porque teníamos previsto gravar máis exteriores e nos tuvimos que adaptar un pouco e gravar máis planos aquí dentro de la gasolinera. Moito traballo e moitos frontes os que atender, pero nos equipos hai imaxinación. El tema é unha relación que se ha roto en un momento totalmente inesperado, en la boda. La boda se hace en un desguace, un lugar totalmente inhóspito para unha boda, pero porque queremos reflejar como está la relación está rota. E en el momento mismo de la boda deciden que se ha acabado. E moito optimismo. Este é o segundo día de grabación que temos, e a verdade é que está saindo todo moito mellor do que esperábamos, xa que, bueno, intentamos esmerarnos nós, sobre todo, na parte de producción, que é o máis importante para que o propio día do rodaxe todo saia ben. E hoxe, tanto o noso equipo de producción como o equipo de realización, estamos a facelo todo espectacular, a verdade. Visto o que aprenderon, pagou a pena. A valorar o meu traballo e, sobre todo, o traballo do resto, que é moi importante. E nada, saber que rodar, ainda que sexa un videoclip de 2-3 minutos, hai moitísimo traballo por detrás. Queda agora outro labor decisivo, a montaxe. Aí veremos o resultado final e o seu progreso académico. Pero vese que aquí hai madeira.